¿Qué tal? Buenas tardes, bienvenidos otro día más a Vigo a Debate, en Localia Vigo. Y hoy vamos a hablar, hacía ya tiempo que no traíamos a esta mesa pues, a los sindicatos para hablar sobre, bueno, pues sobre el mercado laboral, sobre la situación de los trabajadores, la situación de la economía también, la economía más cercana, la que nos afecta a todos, la que nos afecta a final de mes, en definitiva, y sobre todo después de que por fin ya se haya conformado un gobierno en Madrid para gobernar en toda España y un gobierno también en Santiago para gobernar en Galicia, pues conocer un poco cuáles son sus perspectivas y analizar sector a sector la situación económica y laboral de Vigo. Por eso nos acompañan en el plató Amelia Pérez, secretaria comarcal de Comisiones Obreras. ¿Qué tal, Meli? ¿Cómo estás? Boa tarde. Boa tarde. Nos acompaña también Ana Belén Baliño, de UGT, de la Comisión Gestora de UGT, pendientes todavía de ese congreso. ¿Tenéis fecha ya? No, aún no. Todavía no. Estamos sin fecha. Bueno, buenas tardes. Buenas tardes. Y también nos acompaña el secretario comarcal del sindicato CIGA, Alberto González. ¿Qué tal, Alberto? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Bueno, un poquito lo que decía en la introducción, ¿no? Yo creo que se debería de abrir una nueva página política con unas nuevas perspectivas políticas, económicas, sociales para los próximos 4 años. Pero bueno, la verdad es que la realidad, lo cierto es que todo parece que lo que tenía que ser una nueva página va a ser la misma página que va a mantenerse durante 4 años más, ¿no? Se mantendrán también las mismas políticas. Lo digo porque, bueno, en la Xunta de Galicia seguimos con una mayoría absoluta del Partido Popular, pero en el Gobierno de España, en el Parlamento, en el Congreso de los Diputados, pues tendremos ya un gobierno en minoría, y tal vez ahí es donde sí que se pueda producir algún cambio con presiones por parte de los grupos de la oposición. Yo no sé cómo lo veis, qué perspectivas tenéis de cara a los próximos 4 años con estos gobiernos que se han conformado en la Xunta y en el Gobierno del Estado. O sea, Meli, por ejemplo. Pois a verdad que nos dende Comisións Obreiras non esperamos cambios, non, a verdade é que non, primeiro porque a nivel de Galicia os conselleiros son exactamente os mesmos, polo tanto eso indica que Feijóo vai a seguir na mesma línea que nestos últimos 8 anos, e a nivel do Estado, a pesar de que o goberno do Partido Popular este en clara minoría no Parlamento, todos sabemos que non se goberna dentro do Parlamento, sino que se goberna, por decirlo así, dentro do Palacio da Moncloa. Teñen moitos mecanismos e moitos recursos a súa disposición para gobernar, e xa veremos no día a día como se van encauzando, por decir así, esta legislatura. Evidentemente tamén o feito de que o Partido Socialista apoiara a este goberno de Mariano Rajoy vai a condicionar tamén a legislatura, no senso de que o mellor habrá certas cuestións nas que creíamos que podería haber unha maioría reforzada da oposición que apoiara certas propostas que veñen incluso dende a parte sindical, e co mellor o PSOE, pois nese caso intenta bailar un pouco, sabes, esas aguas. Os socialistas se dixo que as políticas non tería por que coincidir coa abstención na investidura de Rajoy, que foi algo que fixeron para que poida haber un goberno, pero que logo cada medida terá que o que pasa que, claro, non se ofrece moita credibilidade cando levamos escoitando a postura de o PSOE nestos últimos meses de o no es no, e ahora de repente se cambia, sabes? Entonces, claro, outro día tamén o portavoz o voceiro decía que non iban a apoiar os orzamentos xerais do Estado, e nós temos as nosas dúbidas de que iso sea así, pero bueno, a responsabilidade evidentemente do Partido Popular que é o que ten o goberno, e nós a verdad que non esperamos moitos cambios, pero iso non significa que Comisións Obreiras, neste caso a nivel confederal, xunto con UGT, teña aberta unha campaña de certas iniciativas que xa pusemos en riba da mesa durante todas as campañas electorais que vivimos no 2016, e que temos claro que ahora sí ou sí teñen que ir adiante, e que senón habrá movilizacións antes de que finalice o ano. Antes de que finalice o ano, tamén esa é a perspectiva de UGT, non, Ana? Sí, como decía Meli, pues elaboramos un documento conjuntamente a nivel de Madrid, que son 20 medidas
20 medidas que le proponemos al Gobierno. Este documento fue entregado hace unos días tanto al Gobierno de España como a los grupos parlamentarios. En estas medidas, bueno, pues seguimos haciendo hincapié en lo que llevamos estos últimos años reclamando, que es el tema de la ILP, la prestación de ingresos mínimos que garanticen pues estos ingresos para las necesidades básicas de los hogares. Estamos pidiendo, como hablábamos antes de comenzar, la derogación del artículo 315.3 del Código Penal, la derogación de la ley Mordaza, la derogación, por supuesto, de la reforma laboral, una reforma laboral que realmente nos vendieron que estaba enfocada para pues, el incremento del empleo, para atravesar mejor esta época de crisis que estuvimos para que las empresas se pudieran mantener y vimos que trabajo que había no muriese. Y vimos que esto no fue así. Las empresas, las que no se mantuvieron pues con unos índices de actividad muy bajos, con unas plantillas inferiores desde hace 20 años que no tenían este volumen de actividad. Entonces, bueno, estamos viendo que la reforma laboral realmente no sirvió absolutamente para nada. Lo único que sirvió fue para quitarle poder a los sindicatos, para que a través de la negociación colectiva no tuviéramos estas armas para poder buscar mejoras y negociar de cara a ir evolucionando en las relaciones laborales, y realmente nosotros estamos viendo que es fundamental la derogación de la reforma laboral y volver a restituir todo aquello que se perdió durante estos años. Después, bueno, también solicitamos pues una mayor implicación en las medidas sociales, presupuestos para el tema de la desigualdad. Bueno, hay un dato, ¿no? Una campaña también que tenemos, UGT y comisiones, que es que una mujer tiene que trabajar 54 días más para poder conseguir el mismo salario anual que un hombre. Esto hay que erradicarlo de una vez por todas. Acabar con la brecha laboral, ¿no? Acabar con la brecha laboral, sí. Alberto, dentro do sindicato SIGA, que valoración? Bueno, vamos a ver, nos por parte do tanto goberno autonómico como español non esperamos nada. O goberno autonómico porque veio a demostrar durante estes 4 anos unha inoperancia total, unha deixar facer, e que actuou dunha forma que non debe de ser casi, se me apuras, como unha diputación, peor hasta que algunhas diputacións, non? Se foi desfacendo texido público, vamos, o que podía haber feito durante estes anos non fixo absolutamente nada. Foi unha sucursal máis de Madrid. De feito, creo que se nos preguntan a maioría do povo quen son os propios conselleiros que temos en este momento, eu creo que a maioría da xente nin sabe ni quenes son os conselleiros. Iso quere dicir o perfil que temos no goberno galego e que se vai repetir, polo que se dice que van a repetir os mesmos conselleiros. E a nivel de Estado, home, que esperamos dun goberno que fixo durante estes anos? Nada. Represión, decir, apretar máis a torca en todos o que son dereitos laborais, sociais, colectivos, sociais, criminalización do movimento sindical, do movimento político tamén, e nos creemos que... Por eso a camiseta? Sí, libertade para todos, sí. Isto é a camiseta vasca, que é inglés, pero a camiseta vasca, e se queredes tamén falamos do tema das libertades públicas, porque eu creo que durante estes últimos anos se demostrou que hubo unha criminalización dos movimentos sociales, dos movimentos sindicales e do movimento político tamén, dunha forma bestial. É dicir, non podemos esperar moito e, desgraciadamente, nos quedamos con palmo de narices cando vimos o que pasou no Parlamento Español recentemente con que pola vía da abstención se permitiu que este goberno, despois de todas as que nos leva feito, que en este caso de Ciudadanos o contamos, o que non contamos era o Partido Socialista, fixera esta xogada. Nos fixo unha xogada a clase obrera impresentable. Entonces, o único que podemos esperar é que durante estes 8 meses non o fixeron, que esperemos que a oposición, que é maioría no Parlamento Español, que sean capaces de tirar abaixo, xa digo, o que non fixeron 8 meses, que foi derogar a lei Mordaza, derogar a LOMCE,
derogar as reformas laborais, todas as medidas regresivas que fixo o goberno durante 4 anos. Polo de agora a Lei Bercha está paralizada e veremos o que pasa con ela. Pero bueno, polo menos replantexala, claro. Sería, por bueno replantexala, que non nos parece inaceptable, e xa digo, son moitas medidas que, por desgracia, non confiamos. E tamén dicir unha cousa, nós sí que non nos vamos a unir á campaña que vai facer Comisión Sujete, que van a empezar ahora a partir de... Non lo imaginábamos. Porque nós estamos en campaña desde fai moitos anos, tamén tengo que decirlo, e nós xa esta é unha nova campaña. Vale, unha nova campaña. Nós xa salimos hai un mes e pico a rúa pola defensa do emprego digno na nosa terra. Nós vamos salir o día 30 outra vez a rúa nesta cidade en manifestación por defensa, que supoño que falaremos máis tarde, en contra da precariedade e en a situación de drama que estamos vindo na nosa comarca. A xubilación, é dicir, o tema das pensións que podemos falar se queredes máis tarde. É dicir, nós estamos na calle permanentemente porque aparte teño que dicirlo así. Nós creemos que non é tempo ni de pactos sociales, ni de sentarse é tempo de estar na rúa exixindo a que goberne quen goberne retire todas as medidas regresivas que foron aplicando contra a clase traballadora. Pero ao final, se ti non estás nunha mesa de negociación, Berto, por moito que estés na rúa, eu podo estar na rúa todo o mes, pero ao final teñome que sentar nunha mesa para esos obxectivos que temos cando salimos á rúa, ter unha consecución. O sea, me parece irreal plantexar que se vai a solucionar todo estando na rúa, cando a realidade non é así, porque nós que estamos nas empresas e que estamos todos os días negociando ca dirección da empresa, sabes que ao final tes que ter o mecanismo do pau e a zanahoria, é dicir, vou a estar na rúa pelexando, pero ao mesmo tempo sei que se teño que firmar unha consecución que algo, teño que sentarme na mesa. Pero estaremos de acordo, Meli, que se é para sentarse non é para claudicar. Non, eu non digo que sentarse significa claudicar, só digo que digo que unha rúbrica de un acordo para mellorar, para derogar ou para cambiar, fai falta sentarse. Pero vamos a ver, está claro que hai que sentarse a negociar, pero que non se pode facer cada vez que nos sentemos ou cada vez que se sente, quen se sente, que ao final se este claudicando. E podemos falar das pensións, e parte do tema da situación das pensións que estamos vivindo, tamén hubo unha claudicación. Pero que lle chamas ti claudicación? A que firmemos un acordo no 2001 no que falamos dun fondo de reserva, dunha xubilación parcial que vos criticachedes e que ahora o estades levando ás empresas, o que criticades que se vote man o fondo de reserva neste caso e que se valeire, que é algo que compartimos todas as organizacións sindicais e naquel momento criticachedes. Eu creo que hai que ser coherente tamén. Criticamos que no 2010 se firmara un cambio na reforma da lei das pensións onde se aumentou a lei de onde se aumenta a edade de cotización, onde vendo a precariedade que está vendo, e non o tema demográfico, sino a precariedade que está vendo, aparte que se está metendo man na caixa das pensións para cousas que non tienen nada que ver cas pensións, que son para pagar o paro e outra serie de cousas. Correcto. Estamos precarizando, se está precarizando as condicións laborais, que en realidad o que está facendo que a caixa das pensións, a caixa da Seguridade Social, se este vaciando. E non o tema demográfico, que foi o argumento que se utilizou por parte do Partido Socialista no 2010, e que os sindicatos estatales firmaron, comprándose ese discurso, cando en realidade ese era falso. É certo que a demografía influye, pero non é a demografía que influye solamente, aquí influye moitísimas máis cosas peor que a demografía, porque pouco menos, se facemos caso que nos dio o Fondo Monetario Internacional e algún especialista moi sobrado do goberno español, pouco menos que temos que ir morrendo. Así o dixo un membro do Fondo Monetario Internacional, que vivíamos moitos anos, entón temos que ir morrendo. A cuestión non é esa, a cuestión é que temos que engordar a caixa da Seguridade Social. E como se engorda? Con traballos dignos, con traballos, con emprego, pero non facendo o que se fixo fai 6 anos, aumentando a edade de xubilación, aumentando o período de cotización, dándolle máis capacidade que cobre máis os salarios máis altos, que eso sí que se cambiou para cos salarios máis altos. Que se incrementar o período de cotización para aqueles traballadores que hoxe en día sabemos que salen moitos deles con 45 anos da empresa que despois non volven a traballar, o incrementar o período de cotización lles favorece, porque colles máis vida laboral para facer o cálculo. E iso se demostrou con datos, ademais. Porque se eu se salgo con 45 anos da vida, como digo, do traballo, non volvo a topar máis, nos últimos 15
Non é certo, Meli. A base de cotización que teño. Cando estés, en primer lugar, eso ese debate é falso, sobre todo, é falso. Non é real, é falso no sentido de que xa a día de hoxe, tal como está, non é como estamos facendo hasta ahora. É dicir, hasta ahora, os contratos que se están facendo son contratos, e podemos falar deste tema despois dos contratos, son contratos por días. Pero unha cousa é E ahora. esa xente nunca vai ter... Unha cousa é ahora. Ti me estás falando de fai 4 anos, entonces, ou nos centramos no debate de ahora, ou nos centramos no debate de fai 4 anos. No, pero es que hay una cuestión, es que en el 2013 sí que hubo una reforma de las pensiones y fue sin acuerdo. Lo planteó el gobierno de manera unilateral, o sea que no podemos echar la culpa a los que en un momento... No podemos echar la culpa a los que en un momento asumimos una responsabilidad y consideramos de que esas medidas que se estaban adoptando, que se iban a adoptar, que podían favorecer a los trabajadores a la hora de su jubilación. Las medidas que se adoptaron en el 2013 fueron mucho más drásticas y penalizando a los trabajadores que estaban cerca de ese periodo ya de jubilación. Pero que non vale decir os que asumimos a responsabilidade, que eso é como un mensaxe que se dice de que pouco menos que os que firman asumen responsabilidade e os que estamos en contra dese tipo de medida non somos responsables. Non é así. É dicir, nós entendemos que hai cosas que non se pode pasar por elas. Nós, de feito, firmamos moitas cousas e a cousa que está mellor ou a cousa que está peor, pero hai que asumir o que se firma. Hai que asumir o que se firma. E por unha porta non se pode decir que estamos de acordo con eso, pero por outra parte, criticar ao mesmo tempo que se está facendo. Ou estamos ou en A ou en B. Non podemos estar en todo. E se é certo que dis tú, o Partido Popular, posteriormente, hizo unha volta de torca moito máis grave, gravísima. De feito, están incumplindo o que son as subidas do IPC, que teñía que facelo por lei. Xa saca o IPC en este momento na revalorización das pensións, que é dramático. E a paso que outro día comentaba o presidente do goberno, Rajoy, decía que vamos a ver o Pacto de Toledo. Non vai ser para melloralo, O Pacto de Toledo vai ser para unha volta de torca para baixar máis as pensións e, ao final, que vamos a vernos perxudicados todos. Por iso digo que tampouco se trata de botarnos aquí os tratos a cabeza entre nós, pero sí creo que nós temos que estar na rúa e é necesario estar na rúa para impedir, pola vía dos feitos, que o goberno quite e nos retire, nos saque dun plumazo as conquistas de toda a clase traballadora durante tantos e tantos anos. Pero non digo que non estemos na rúa, Berto. Eu digo que hai que compasinar as dúas cousas. Sí, eu creo que hai que negociar, pero eu digo que non hai que firmar calquer cousa. No, evidentemente non. E nos cando non asinamos, a premisa que temos claro é que non é calquer cousa. No. O que pasa que aí evidentemente temos unha discrepancia. Bueno, de feito, nos fixemos unha folga xeral a raíz disso, por algo. Fixemos unha folga porque nos entendíamos que no 2001, se non erro. No, no, no 2011. E no 2011 tamén. Fixemos moitas folgas xerais. Bueno, pero no 2010, pois viu, a folga das pensións foi no 2011. En xaneiro de 2011. Bueno, estábamos tamén falando, plantexaba desa posibilidade de facer protestas. Non sei se a acción sindical, se escoitaron algunhas voces nos últimos días tamén que a súa apuntaban que a acción sindical se tiña ralentizado ou baixado a intensidade. Non sei se coincidides con esa apreciación, Ana, por exemplo. Estiveches un pouco máis calada. Sí, bueno, sí que es cierto que estamos atravesando un momento de, vamos a llamarlo, de ralentización, de impasse, pero también en primer lugar, en nuestro caso, es porque estamos inmersos en un proceso dentro de la organización que realmente pues, nos está quitando tiempo para realizar estar más en la calle. Pero por el otro lado también hay que ver qué es lo que demanda la sociedad y nosotros somos eco de la sociedad. Y si la sociedad en este momento no te demanda ese movimiento social en las calles, como yo me acuerdo en el 2009, en el convenio del metal, que fue un revulsivo absoluto en esta ciudad. La gente, los trabajadores no están en esos momentos, en esa tesitura, en esta situación. Sí que bueno que los puedes concentrar, de hecho, yo creo que en las 3 organizaciones lo estamos viendo, los convocamos, vienen, los informas, pero hay miedo en la sociedad, hay mucho miedo por la pérdida del empleo, porque muchos de ellos, de los que estuvieron ahí al pie de las calles con nosotros, perdieron el empleo. Muchos perdieron, muchísimos. Entonces, hoy en día, proponerle una movilización de la magnitud que era en aquellos momentos, en el 2009, es muy complicado. Es muy complicado, es muy difícil. Alberto, Meli, coincidís?
Bueno, vamos a ver, polo que nos respecta, non seguimos movilizándonos igual. De feito, nos tuvimos antes mañán temos pola mañá unha mobilización concentrándonos na Xunta polo tema dos pensionistas, pola tarde sí, conxuntamente os tres sindicatos estamos polo Carlos Serracín, pa semana que ven temos unha concentración diante do Álvaro Cunqueiro en contra da precariedade. Entón cambiarei a pregunta con respecto ao que tamén apuntaba Ana, a demanda social. É que eu creo que hai demanda social. Considerais, eso te iba a dicir, considerais que hai menos demanda social? A xente está cansada de sair á rúa a protestar. A xente, non os sindicalistas ou os sindicatos ou os dirixentes sindicais. Vamos a ver, non sin quitarlle, vamos a ver, Ana ten parte de razón, é dicir, as condicións que se dan hoxe en día, desde o noso punto de vista, non? As condicións que se dan hoxe en día da xente a hora de salir á rúa non é a mesma que fai 5, 10, 15, en 2007 ou 2008. É unha cousa, pero eu creo que os sindicatos temos unha responsabilidade de todo isto e nós temos a obriga, non digo de azuzar, pero sí de trasladar, de transmitir, de abrir debates. De axitar conciencias. De axitar conciencias, de abrir debates nas fábricas. E eu creo que non se abre o suficiente. Por iso digo, para nós é importantísimo, cando nos falamos da movilización, que temos que estar na rúa. E non é porque estar na rúa por estar na rúa, porque, sinceramente, apetecer estar un día de chuvia na rúa manifestando, pois non nos apetece. Pero hai que estar na rúa, e xa digo, como fai 2 meses, un mes e pico, como vamos a estar agora, e como volveremos a estar dentro de mes e pico outra vez. Porque é necesario. E se non estamos na rúa, é que nos comen, e estamos vendo como de uns anos a esta parte a caída de dereitos que se ganaron ao largo da historia durante tantos, e con mortos, con presos, con mil cosas, nos antepasados, desde o final do século XIX, XX e agora no XXI, e estamos perdendo e estamos deixando unhas danzas que veñen atrás impresionante, de pena. Entonces, si creo que nós como sindicatos temos unha obriga e nós non podemos escapar desa obriga, e esa obriga é movilizar, sin quitar o tema de que onde hai que negociar, evidentemente, e hai que sentarse, porque movilizando solo non vía revolucionaria vas a conseguir nunha empresa unhas conquistas, pero sí é unha parte de presionar as empresas e en este caso ao goberno autonómico e ao goberno central para conseguir certo tipo de demandas. E eu estou convencido que se na rúa estuvéramos manifestándonos día sí e día tamén, o goberno se medía moito en cousas que está facendo porque pensa, e eles, eu creo que a arrogancia que teñen a nivel tanto central como autonómico, sobre todo despois desta sobrada de sacar esta maioría absoluta que sacaron, se nós non facemos nada, isto vai ser unha auténtica apisonadora. Meli. Eu, teño puntos de concordancia tanto con Ana como con Alberto como puntos de discrepancia, no senso de, eu creo que aquí hubo por decirlo así, un tope máximo que foi a folga do 2012, na que eu me lembro que esta cidade enchera a Plaza da América, rúas aledañas, non cabía ni unha formiga, e con moitas outras cidades no resto de España, e que iso non tuvo unha consecuencia do goberno. Eu sí creo que temos que seguir estando na rúa, compaxinando, como xa digo, o tema de estar á rúa con estar na mesa. Nós temos continuamente o tema do Día Mundial do Traballo Decente, Seguridade de Saúde, os pensionistas e co tema tamén das pensións, concentracións diantes do INS, etcétera, etcétera. Pero sí que é certo que o que nos transmiten tamén os nosos delegados e delegadas e afiliados e afiliados é, coa folga que fixemos no 2012, a que fixéramos o ano anterior, non conseguimos ni un ápice que o goberno movera a ficha, e ainda por enriba se celebran eleccións e volven a ganar. Iso insufla na clase traballadora tamén un certo derrotismo. Iso non significa, claro, iso non significa que ti tires a toalla, porque evidentemente, ademais, no seo da organización, os dirixentes, como digo que estamos aí, os sindicalistas, temos que seguir tirando para adiante, pero sí que a xente lle dice, é que estamos continuamente facendo cousas na rúa, negociación colectiva nas empresas, e siguen sacando un 30% de votos. Ademais, como digo eu, pois coa peculiaridade que temos moitos traballadores e traballadoras que son votantes ademais do Partido Popular, e iso tamén, nós tamén temos que analizalo. Entonces, ao final, eu creo que é unha suma de cousas, é unha suma de que de forma laboral, tal e como foi feita, foi evidentemente para cortar de raíz todos os dereitos da clase traballadora, e claro, ti ora cando falas a alguén e que ten familia e que lle dice, no, que eu teño un contrato de 2 horas, non, vamos
vamos a facer unha folga xeral. No, yo non me podo permitir o luxo de ir a unha folga xeral ou de facer paros ou de o que sea. Iso non vemos nós tamén nas empresas porque, oye, estamos na dirección do sindicato, pero tamén temos empresas, sabes? Como se loita contra iso? Pois a verdad que non o sei, Jaime, eu creo que é cuestión, como digo, de... A ver, unha cuestión de pedagogía, unha cuestión de... que temos tantos medios, que as tecnoloxías nos permiten incluso a través das redes sociais facer chegar unha mensaxe, facer unha movilización de conciencias máis global. Non se pode combatir esa apatía. A ver, é complicado tamén porque durante estes últimos anos, e o decimos ademais os tres, hai unha campaña clarísima neoliberal de acoso e derribo hacia as organizacións sindicais, o sea, con mensaxes a veces civilinos e outras veces, o sea, xa máis brutos, por decirlo así, que van a por nós, o sea, porque o decían outro día cando se presentou en Madrid, cando presentamos comisións e UGT a proposta do tema de pensións no Parlamento, que Joan Tardá agradecía ás organizacións sindicais o dique de contención que estaban sendo nestes intres. El decía, si non tuveramos as organizacións sindicais neste país como as temos, en Seral, non só comisións UGT nacionalistas, no País Vasco, en todas partes. O sea, é que o rodillo que pasaron sería moito máis brutal. Claro. Pero a realidade que temos é esa, que xente que ten medo e evidentemente ten que haber unha certa cambio de tendencia, por decirlo así, ideolóxica do goberno, que aí era o que decía Berto, bueno, pois non contábamos que houbera esta abstención do Partido Socialista, porque eu personalmente preferira terceiras eleccións, cho digo así de claro. E bueno, e se o Partido Popular pois acaba máis maioría, bueno, pois habrá que analizar porque sigue medrando. Ahora, hai moitos traballadores e traballadoras deste país que votan ao Partido Socialista, que se miraron traicionados, que non é só a traición, como digo, do presente, é a traición do pasado tamén, sabes, de familias enteiras, do que lle supuso históricamente por ser, como se decía neste país, rojo, e eu creo que iso ao final, bueno, pois o veremos no día a día, creo que decíamos, pero creo que vai ser moi complicado. Ana, enseguida che dou a palabra para que pechemos este debate, pero antes imos facer un alto, vamos á publicidade e voltamos enseguida. Temos moitos temas dos que falar, espero que nos dé a tempo, porque temos que falar do sector da automoción, con esa deslocalización de moitísimas empresas, especialmente do sector da industria auxiliar, que, bueno, pues están atopando en suelo de Portugal, de Marruecos, pois outras oportunidades, e hai que ver como está afectando isto tamén laboralmente a todo isto, situación do sector naval, en definitiva, moitos frentes abertos no plano laboral. Nuns minutos os analizamos aquí en Vigo a Debate.